Pois datos do paro rexistrado no mes de novembro son os datos donde si se reflite un incremento do paro en 2.600 persoas, o cual representa menos dun punto. Evidentemente, novembro sempre un mes tradicionalmente malo para a nosa comunidade, pero a partir de aquí gustaríame resaltar que pasando de que é un dato malo, porque sempre que subo paro rexistrado é un dato que non é positivo, si me gustaría salientar dúas cousas. Na interanual, que realmente a medición que se fai do paro, é dicir, de ano a ano, por primeira vez desde o 2007 rexistramos unha baixada do paro, temos en concreto máis de 5.600 persoas menos, o cual en valores relativos e porcentuais representa un 2,0% menos. Isto non se produce, repito, desde o ano 2007 e ademais quería salientar que esta baixada relativa interanual é lixeramente superior a baixada que representa o Estado. Por lo tanto, partindo de que evidentemente sempre que subo para o rexistrado non é un dato positivo, si nos gustaría salientar que a evolución do conxunto do ano desde o ano 2007 non se producía unha evolución en términos evidentemente negativos.